proceso de licitación pública non permite contratos asinados. Minte, a pesares de ser licenciado en Derecho. Mire, non se ocupe da autoridade portuaria de Ferrol, ocúpese de Galicia, da industria en Galicia. Empresas destruídas por a súa inacción de goberno en Ferrolterra, Elecnaval, Electrorraima, Tecnimo, Eimosa, TAE, Maesa, Acciona FEME, FEDE, Calxomatu, Arenasa, Clece, Turmoí, Nervión, Dinaín, Bisespen, Grupo Cachaza, suma e sigue. Señor Feijo, pero voy a leer unha resposta que nos deron no Congreso dos Deputados que nos interesa e que queremos que o Goberno de Galicia nos diga que vai a facer diante desta contestación que asina un alto cargo do Goberno Central. Voy a decir, preguntábamoslle respecto do levantamento do veto a Astán, na Bankia FEDE, que le gusta a ustedes, foi obra do señor Aznar, na Bankia FEDE, para, como sabe vostede, en xuño de 2015 ter garantido que podemos construir buques petroleros o que sempre soubemos facer. E mire que nos di. Literalmente, a ver que fai vostede. Sobre o asteleiro de FEDE para unha limitación imposta pola Comisión na súa decisión do 1 de xuño de 2005 consistente na prohibición de executar obra civil, di que se vai estender ata 1 de xuño de 2015. Agora ben, a citada decisión inclúe unha cláusula de revisión das limitacións impostas polos asteleiros de común acordo pola Comisión e segundo artigo 348 do Tratado de Funcionamento da Unión Europea, que no caso de defeitos novos, relevantes e de naturaleza excepcional, pode renegociarse o término deste acordo e estaría vinculado á recuperación das axudas otorgadas no pasado aos asteleiros. O Goberno está disposto a evaluar dita posibilidade e a emprender as accións precisas ante a Comisión si se cumplen os requisitos que o permitan. Señor Feijó, vai a renegociar o Goberno do Partido Popular outra vez o veto para Navantia FEDE? ¿Vai a volver a condenar a fame a comarca de Ferrolterra, señor Feijó? ¿O no sabe a nada de ustedes lo que está diciendo o Goberno Central, señor Feijó? Fálenos alto y claro, porque este es el mismo Partido Popular, o mismo lo que usted en Galicia es o seu presidente. Porque hoy, no asteleiro de FEDE y de Navantia FEDE, nos están viendo, señor Feijó. Dígale algo a las familias que no tienen que comer. 800 despedidos en breves nas portas do asteleiro. É unha cousa máis. O 4 de decembro, señor Feijó, o seu goberno central presenta o plan de morte para o sector naval en Galicia. O plan chamado de axuste para o sector naval. Que vai a facer, señor Feijó? Que vai a facer?